O Concello de Boiro iniciou as obras no campo de fútbol da Mina, en Lampón. A actuación suporá unha renovación integral das instalacións, empezando polo terreo de xogo que se dotará de céspede artificial. Xa demos comenzo a esas ansiadas obras que é a reconversión do campo da Mina na parroquia de Lampón, aquí en Boiro, hacia ese terreno que neste momento é de terra, pois esa reconversión a céspede artificial. A verdade é que é unha obra importante, unha obra que nos vamos a 672.000 euros e unha necesidade, non? Que ese campo pois, se transformase para a herba artificial e poder contar un campo novo máis no noso municipio, non? A verdade é que é unha obra importante porque é unha reforma integral do campo de fútbol, todo o que é o peche perimetral, e todo o que é os drenajes, porque decir, cando vas a reconvertir ese campo en herba artificial, pois hai que facer drenajes novos, instalación eléctrica totalmente nova. Ademais, o proxecto contempla a construción dunha área de aparcamento nunha parcela que vende ser adquirida polo Concello. A compra de un terreno anexo a ese campo de fútbol, casi de 7.000 metros cuadrados, que se vai facer un recheo para convertirlo en aparcadoiro, porque a verdade é que é un valor añadido que llevamos a dar ao campo, algo que xa levábamos tempo traballando en ello e xa se materializou e, como dicía antes, vai ser un motivo máis para a mellora dese campo de fútbol. O importe total da obra ascende a preto de 700.000 euros, cofinanciados pola Deputación da Coruña con cargo ao POS. O prazo de execución dos traballos é de 6 meses.